incendio nunha vivenda abandonada mobilizou onte á tarde varios equipos de emerxencia no lugar da Boliña, en Boiro. Un incendio declarado na tarde de onte afectou a unha vivenda abandonada no lugar da Boliña, en Boiro. O lume iniciouse alrededor das 4 da tarde nun inmoble coñecido como Antigo Pazo da Boliña. Recibimos unha chamada ás 4 da tarde de onte do 112 informando que estaba ardendo unha vivenda abandonada no lugar da Boliña, en Boiro. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Boiro e outra de Ribeira ao lugar. Ao chegar ali nos informan de que podía haber xente dentro, porque era unha casa que estaba abandonada, pero que onde vivía xente, non había ocupas. Fixose un rastreo para saber se había xente dentro ou non, comprobouse que non había e procedeuse a apagar o incendio que afectaba varias habitacións desa vivenda abandonada, a antigua Pazo da Boliña, de aquí de Boiro. Na extinción participaron dotacións de bombeiros de Boiro e Ribeira, así como membros do Servizo Municipal de Protección Civil e a Garda Civil. O traballo prolongouse durante máis de 3 horas e foi necesario regresar pola noite para revisar puntos quentes e evitar rebrotes. Un traballo que durou sobre 3 horas, en colaboración xa chego con bombeiros de Boiro e de Ribeira, máis do Servicio Municipal de Protección Civil de Boiro. Tamén estivo facendo labores a Garda Civil de Boiro. Rematamos sobre as 7:30 da tarde e voltamos sobre as 10:20 da noite, voltamos a comprobar, porque como era unha zona onde había moito combustible, a refrixerar puntos quentes que quedaban pendentes. A vivenda en estado ruinoso foi completamente calcinada e os bombeiros sinalan que era frecuentada por diversos grupos de persoas. A investigación segue aberta para determinar a orixe do lume.